cando deixan xogar a Galiza, gaña o BNG. Este é o que pasa. É o que pasa. Pero o máis importante é que queda demostrado que en política non todo vale. Que en política os principios tamén cotizan. Que cando tense perseverancia e, sobre todo, actúase con coherencia en función do que un considera xusto, acábase tendo recompensa. Fixeron falta 3 anos e 5 convocatorias para que pudéramos debater os 3 líderes das 3 forzas políticas galegas. O Bloque Nacionalista Galego foi sempre. Usted cree que Galiza debe ter máis peso político no Estado? Seguro que sí. E esa maioría social sabe que o único xeito de conseguir ese maior peso é a través dunha forza política propia do país, que poda ir a facer política a Madrid sin ninguna dependencia exterior, sin ter que preguntarlle ás direccións dos partidos estatais que é o que pode facer e que é o que non pode facer. Hai unha maioría social que así pensa. O que temos que facer de aquí o día 9 é convertirnos esa maioría social, ese sentimento maioritario, en forza electoral. O heroísmo nesta campaña non consiste en votar a ZP para que non veña Rajoy. O heroísmo nesta campaña non consiste en votar a Rajoy para que non veña ZP. Eso é o fácil. O heroísmo consiste a colocar a Galiza con peso en Madrid. Ese é o auténtico heroísmo a que nós vos queremos convocar. O heroísmo que temos que ter como galegos e como galegas. Claro, Feijóo, á vista do resultado, o primeiro que dixo é que a próxima vez só quería debatir co PSOE. Claro, moi bonito, claro, así calquera, así calquera. E non sei por qué, porque eu non o insultei, nin lle peguei, nin lle fixen nada, non? Non sei por qué. Home, en realidade, visto o resultado, en vez de fuxir, o que debía era de pedir a revancha. Se a pide, ya dou, cando queira, cando queira, cando queira.